Saudos, benvidos. Despois de máis de 40 anos adicada á ensinanza a docencia no Colexio Cardenal Cisneros, a Marila Abad tocoulle agora o momento de empezar a descansar ou polo menos de afrontar unha nova etapa coa xubilación. Benvida, Marila. Moitas grazas. O de descansar non está tan seguro que vai a ser, porque Marila é unha persoa moi activa. Vamos ir falando ao longo da entrevista das diferentes iniciativas que se puxeron en marcha ao cole e que responden un pouco tamén a eses gustos persoais, non? Como cambiaron as cousas desde que Marila, sendo unha mociña, chega ao colexio? Bueno, o cambio pasamos xa dende que eu comecei hai 42 anos en Cisneros, pasaron moitos sistemas educativos diferentes, entonces sí que cambiaron cousas. Ao principio os nenos viñan de outra maneira, o que facías era ensinarlles, e agora, aparte de ensinarlles, pois tens de dar unha serie de valores que parece que non traen moi adquiridos, non? Esa é unha das partes que notas máis, que tens que educalos un poquinho máis que antes. Despois, en canto aos métodos de educación, dicirche que cousas que nós no colexio levábamos facendo moito tempo, que o último sistema educativo que temos, coas últimas normas, son as cousas que hai que facer agora. Iso de sacar os rapaces da aula, de facer proxectos, de non sei que. Ahora ben escrito na lei, nós xa o facíamos un poquinho antes, xa comenzábamos con eso. Entón estamos encantados dese tipo de cambios. No centro, cantos alumnos pode haber? Pois como 150, máis ou menos. Cantos alumnos poden ter pasado polas mans de Marila? Xa perdín a conta. Moitísimos, moitísimos. Pero para mí é unha honra que tópalos pola rúa e chamante unha punta a outra, profe, non sei que. Entonces, estás orgulloso de ver que ese rapaces que algo quedou aí cando eles te lembran despois de pasados moitos anos. A maioría das profesións deberían ser vocacionais, non? Pero se hai unha que non se entende sen vocación é a de mestre. Eu teño clarísimo, Eu creo que xa nacín con esa semente aí posta, porque a día de hoxe, se me din tes que volver a empezar, volvería a facer exactamente o mesmo que fixen. Volvería a facer matemáticas que o que fixen, e volvería a pasarme a vida no Colexio Cardenal Cisneros, porque tuve ocasións de ir para outros centros, pero dixen, non, aquí estou moi ben, por eso, 42 anos seguidos aí no mesmo centro, estou encantada. Se eres unha desas persoas das que os alumnos incorporan a súa memoria e non borran cando salen do centro, que pasa moito tamén, é porque, ademais de ensinar, acompañastes durante moito tempo. E introducíchelos en diferentes ámbitos dos que ti tiñas, pois eso, un gusto persoal, como, por exemplo, o coleccionismo. Falamos da filatelia, non? Si, non, eso é certo. Cando eres profe non solamente ensinas a materia que tes diante, sino que compartes cos alumnos as afeccións que tens. Entonces, en este caso concreto que me dis, o coleccionismo, se eu empecé na filatelia, pois nada, debería ter 7 anos ou así, porque o meu pai tiña un comercio, non, digamos, entonces chegaban moitas cartas, eu creo que a miña afección empezou por aí, vía tanto ser unhas cartas que por aí empezou. Entón, sí que ya transmitimos son alumnos. A ventaxe é que en Cisneros o coleccionismo xa estaba antes de que eu chegara, porque fui cofundador do Xaquín Lorenzo Fernández, e el xa levaba selos para intercambiar cos alumnos cando ele estaba no cole. Despois deso, continuou esa labor Manuel Mateo, que foi o meu mentor, non? O que da súa man eu cheguei a Cisneros, cando eu tiña calquera dúbida, aí estaba el para resolverma, e todo o que sei de educación eu creo que yo debo a él, o sea, non teño nada máis que decir. El seguiu con eso e despois pasoume como legado a min, non? E o que facemos coa filatelia, animarlos a coleccionar, simplemente, primeiro das talleres en xeral, nos grupos e demais, e despois sempre hai algún que tamén lle gusta a historia, e despois decide facer a súa colección, que é como se lle mandas facer un traballo no cole que poñamos fotos ou así, pois eles, en lugar de poñer fotos, o que poñen pois son selos, cartas, e cousas así, e como hai de calquera tema, no feito no cole temos coleccións feitas de todas as materias. E a che preguntar, non son selos cualquera, hai de materias moi diferentes, pero choca que a estas alturas na que ves nenos no parque sentados nun banco xogando co móvil en lugar de estar subidos aos columpios, que haxa nenos os que todavía lles chame a curiosidade o tema da filatelia, non? Si, chamalle, eu creo que, o sea, os que non lle chaman porque non o coñecen a historia. Nun anaquiño de papel tan pequeno tes moitísima información. O país que é, por que se fixo ese selo, as imaxes que saen. Entón, podes utilizalo nun montón de cousas diferentes. Eles, si, ademais, xentes atraídos. E despois, a ventaxe é que, como en Ourense temos a Sociedade Filatélica Miño,
que é a que os apoia. O sea, eu digo, este neno quere facer unha colección de coches ou de fútbol ou do que se... Bueno, todos os da sociedade xa aportan selos para que o neno poda seguir adiante. E, de feito, hoxe en día, Ourense, a nivel nacional, é a referencia en filatelia juvenil. De feito, están mandando ahora coleccións, van ir a Argentina, colección representando España, de coleccionistas nosos de Ourense. Entón, estamos contentísimos, por suposto. E orgullosos. Hombre. Hai outro eido no que, ademais, hai uns días, outro dos, voulle chamar xa colaborador, que é Beni Bouzada, de Telemiño, se encargaba de lembrarnos, e é unha foto de hai moitos anos, de Marila, que era unha das nenas, dos nenos que inauguraban o Parque de Educación Vial en Ourense, non? Eso despois, cos anos, foi quedando aí dentro e seguiches traballando con temas relacionados con educación vial. A verdade é que sí, ese foi curioso porque eso era no ano 1970 que se inaugurou o Parque Infantil de Tráfico que había en Ourense diante do Pabellón dos Deportes. Había os cars, que eran os que se conducían con motor e demais, e resulta que eran todos nenos, menos eu, que era a única nena que estaba na historia. Puxérame a min diante para que os demais nenos non correran no día de inauguración, porque viña o ministro, o bispo, non sei que, unha serie de autoridades, entón estaba eu ali. Eu esa semente tamén a levo un pouco dentro da educación viaria pola reacción do meu pai, non? Tiña moto sempre. Entón sempre estábamos aí un pouco liados, eu creo que todo se foi sumando. Pero claro, no cole xa traballábamos a educación viaria, pero cando chegou Beni ao cole, eso foi a revolución. A revolución, encantados desde hai 10 anos, sí, 10 anos. Empezamos o proxecto era Ourense Educa Involucra, da man de Beni Bouzada, e con el seguimos aí, e seguirán, estaré mirando a ver para que sigan. Hai outro aspecto que tamén responde a esos gustos persoais que ten que ver coa poesía. Si, non escribo poesía, pero sí que me gusta que non o fagan. Pero cando chegas a un neno e non é capaz de decirche as cousas, se lle abres ese campo de que el pode expresa iso que ten dentro, que non sabe de outra maneira, expreso pois a través da arte, e pode ser a través dun debuxo, pode ser a través da poesía. A través da poesía estamos tamén facendo moitas cousas, porque participan nos recitais que hai no Círculo Poético Ourensán, que hai o segundo martes de cada mes, pois van nenos a ler aí os seus poemas. En principio empezan lendo poemas de calquera autor, non? Pero despois xa empezan a ler os deles. Estás poñendo en valor ese traballo que fan, que é unha forma de comunicarse como outra calquera. Despois tamén, relacionado coa poesía, dentro do grupo Nos, a xente do redor, que tamén está un pouco revolucionando así a cultura da cidade, pois fai a revista, cada 3 meses, máis ou menos así, desde que comenzou, alá pola pandemia, empezamos así como que non quera cousa. A mí pedírame que escribira de filatelia, e dixen, bueno, eu escribo de filatelia, sempre co meu lado, teñamos unha páxina para os meus alumnos. Entonces, en todas as revistas que están saindo, sai un poema dun alumno e ilustrado por outro. Fan poemas, escollese un, e se repártese, fan debuxos, escolles a ilustración correspondente. Entón, creo que pôr en valor o traballo dos nenos é importante. Marila, e agora que? Porque despois de tanto tempo e con tanta involucración, costa traballo creer que te vas retirar a casa sen máis. Non. Eso de a casa sin máis, non. Eu vou seguir aí aportando o que poida, non? Cando fan actividades no cole ou cando eles precisen de min, ali vou a estar. E despois participando en actividades de Ourense, na que faga falta, pois eso, contar con un pouco de filatelia, un pouco de poesía, nesas cousas vou seguir estando sempre. E sobre todo contar coa experiencia. Que hai que escoitar. Moitas veces nos olvidamos da importancia que é escoitar a quen sabe. Bueno, non sei se sabes ou non sabes, pero que si sabes é que a experiencia de tantos anos diche que avises, mira, non fagas isto porque isto a min saiume mal, entonces non o fagas, non? Eso creo que sí que podemos aportar ese tipo de cousas. Teñen a frescura a xente nova que chega, que iso dache un toque de frescura, como dan os nenos cando faz traballos con eles, pero a experiencia é eso, que despois de repetir os erros que ti cometiche que non saíron ben, para que os van facer? Hai que aforrarlle ese tempo a xente que quere contar coa túa opinión. Falta moito para que comece o novo curso, pero que consellos lle darías a quen entra por primeira vez o curso que ven a unha aula como docente? Que entre como docente? Pois mira, que ten que entrar con alma, vida, corazón, con todo aí aberto. Non podes entrar, vou dar esta materia, isto ou non. Ten que entrar con ganas de escoitar os nenos, de acompañalos. Creo que a palabra é acompañalos. Non solamente ensinarles, sino acompañalos, porque cada neno é diferente. O sea, tú tes unha aula e podes ter cada un, a este gustalle que lle digas en positivo, a este que lle digas que lle recordes non sei que. Creo que iso é importante, analizar un poquinho os nenos, que é o que sabemos facer antes, non? Cando chegas a unha clase, entón xa vas observando e tal, e sabes que cada un é diferente. E cada un precisa unha cousa diferente.
Un placer, Marila, falar contigo, moitísimas grazas. Sabemos que seguiremos en contacto, porque o que eu decía, para casa non vas, estou segura. Non, seguro. E agora temos pendentes aí varias cousas. Celebrar os 10 anos de Ourense Educa Involucra, que iba a ser ahora ao principio, pero vai ser despois, e teño que estar. Está claro, con Beni aí dando guerra. Seguimos coa filatelia que temos aí agora, pois agora, xustamente no mes de xulo, día 23, dunha das actividades que estamos facendo, que as exposicións na oficina de Correos, cúmplense 6 anos ininterrumpidos de exposición filatélicas en Correos, e a exposición número 50. Entón, aí, sempre, as inauguracións e demais, sempre veñen os nenos aí a formar parte. Entón, desas dúas cousas, aí temos. Está pendente a seguinte revista de Nosa Xente do Redor, o sea que desas cousas temos todo aberto. Non parar. Un placer. Non pode parar. Moitas grazas por acompañarnos hoxe. Grazas a vos por chamarme. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.